A 6,5 quilómetros do Barco de Valdeorras, seguindo a carretera Ourense 121, atopámonos o Meiral, na parroquia de Santa Mariña do Monte. Un pobo que garda emocións ocultas en cada rincón. Se vos animades a visitalo, asegúrovos que encontraredes paz e tranquilidade. Un paseo onde podedes atoparvos con recordos escondidos entre as pedras, as paredes, o silencio. Ao ir entrando no pobo, podemos sentir a maxia dun pobo casi abandonado, onde antes houbo tanta vida. Aquí, na aira de arriba, colocábanse as medas de pan antes da malla, e despois colocábanse os palleiros. Ao acercarme a esta casa, podo sentir o olor a pota de caldo, as tardes de alegría, cos avós, con tíos, con primos, con irmáns. Esta casa, aínda habitada, indica vida, resurxir, futuro. Por esta corredoira baixas hasta Fervenza, só de vela volto a ser neno. Aquí a natureza reclamando o seu espacio. Ao pasar por aquí paro un cachiño e pareceme escoitar o son da máquina de coser da abuela Jesusa. E teño que pensar na fugacidade da vida. Cores, beleza, vida. Ao fondo da foto, unha pequena capela construída recentemente. E estos gatiños que nos lembran que non estamos sós. Pedras, musgo, plantas, madeiras. Pouco a pouco vaise desnudando. Un viaxe ao pasado, para sentir o paso do tempo e a vida que xa non está. Aquella que era a calle principal do pobo, hoxe baleira, deshabitada. O chegar o inverno enchíase de bulleiro, e cando viña a primavera, abríase o pozo da fonte e quedaba totalmente limpa. A casa de Javier, que resiste perfectamente o paso do tempo. Esta casa foi como a sala de festa, a discoteca, pois aquí celebrabas o San Antón, poñíase unha charanga e a xente a bailar. E de tanto baile, o corredor estáse a fundir. Unha casa con encanto, ben restaurada, por fora e por dentro. Se seguides este camiño que vos leva á fonte, podedes sentir a sensación de estar nun lugar fora do tempo. Silencio casi absoluto, solo roto polos sons naturales, paxaros, vento. Esta é a entrada ao patio de Casa Clarisa. Eu coñecín esta casa noutros tempos. Este patio estaba cheo de vida, flores, plantas, árboles frutais. E esta é a casa de Clarisa, que está situada cerca da fonte, nun entorno natural envidiable. Invita a soñar. Aquí o pasado e o presente fusionanse para xenerar unha experiencia inolvidable, pois Clarisa tiña un muiño, unha aceña, e este muiño serviu como refuxio para guerrilleiros da Federación León Galicia durante a posguerra. Un homenaxe ao carro, pois o carro, o arado, as vacas, o burro, eran a base fundamental daquela economía. Decían os vellos do lugar que neste casal foi onde naceu o Meiral. Canto nos poden contar as pedras, se as sabemos escoitar. Din que o Meiral empezou con recolectores de mel, que viñan de povos veciños e que pola noite marchaban a dormir ás súas casas. Co paso do tempo empezaron a construir ali viviendas e pouco a pouco foise formando o pobo. No paseo á fonte poderás disfrutar de fugaces ratos de calma, capturando sutilezas, abrindo os sentidos, imaginando.
Non é a Fontana de Trevi, pero é unha fonte bonita e romántica, pois aquí xurdiron moitas parellas. E por outro lado, aquí viñan as lavandeiras, eran como as redes sociales actuales. A escola, que compartían Meiral e Fervenza, máis ben o que queda dela, pois a natureza reclama o seu espacio. Na parte alta vivía a mestra, un recordo moi cariñoso para doña Lina, que foi a última mestra que pasou por esta escola. E moi pertiño atopámonos a Pincheira, onde din que houve unha ferrería, unha maravilla sentarse ali e escoitar o son da auga caer. Ademais da Pincheira, poderíamos falar da Penaguda, da Louxeira, onde nos contaban que ali vivía unha moura, de bosques frondosos, de hermosos paisaxes. O Meiral tamén comparte con Fervenza a igrexa da Virxen dos Dolores. O galla que na guerra non morra, meu amigo non de frecha de A Virxen dos Dolores é moi venerada, tanto polos habitantes do pobo como polos que algún día saíron do pobo e sempre voltan cada ano o día da súa festividade. En agosto do 2025, os incendios deixaron cinzas e lágrimas. Cando se queima a terra, xora o corazón. A pesar dos terroríficos incendios, non houbo danos personales, que é o máis importante. O que si deixaron os incendios foi moitos corazóns rotos e moitas almas desangeladas. A igrexa quedou totalmente destruída, só quedaron as paredes, pero por fortuna atopámonos ante un pobo forte e unido, capaz de superar todas as adversidades que xurden no camiño. E como dixo Simón Bolívar, o arte de vencer apréndese nas derrotas. E para acabar con alegría, contemplemos esta maravillosa estampa do Meiral nevado.